Imos comenzar coa mesa redonda, para variar, con moitísimo retraso. Entón, por iso lle vou a pedir aos ponentes, abusando, un esforzo de brevedade para que poidamos dar lugar ao maior número de preguntas nos debates. Tamén vou propoñer unha forma un pouco diferente de organizar as mesas, esta e a seguinte, que eu penso que nos vai a permitir unha maior flexibilidade á hora do debate. O que vos propoño é que fagamos esta primeira sesión, a partir de aí que haxa un brevísimo turno de preguntas referidas exclusivamente a cuestións das comunidades que nos van a contar. A partir de aí se iniciará a seguinte mesa redonda e despois volverán a subir todos para, ahora sí, abrir un turno de debate para falar sobre cualquier cuestión que teña que ver cos montes veciñais en Maocomún, a súa xestión e as propostas de futuro. Ben, pois, para introducir esta mesa redonda, simplemente vou a decir que hasta o momento estuvemos analizando a cuestión dos comunais e dos montes veciñais en Maocomún desde perspectivas moi diferentes, desde o punto de vista da historia, desde o punto de vista da economía, desde o punto de vista da planificación e da ordenación territorial, mas sempre desde unha perspectiva bastante técnica ou académica. O que Pejerto e máis eu pretendíamos con estas dúas mesas redondas era darlle voz a todos os implicados, a todos os participantes na posta en valor deste recurso. E por iso construímos unha primeira mesa que o que tedes aquí é comuneiros, persoas que participan na xestión diaria deste recurso. Na seguinte mesa, o que temos é, en algúns casos, a maior parte deles comuneiros, ou ben, pero que fan partes de institucións colectivas que o que buscan é, digamos, que aposta tamén ese objetivo da posta en valor dos montes veciñais en Maocomún e, por suposto, tamén a administración, que é un papel que xoga un papel moi importante, como veremos en todo isto. Entón, sin máis, paso xa a presentarvos as persoas que me acompañan aquí nesta mesa, as que quero agradecer especialmente o esforzo que fixeron para estar hoxe aquí. Entón, comenzo por presentarvos a Marcelino, que el ven dunha comunidade que representa esa idea que temos o que está máis generalizada no rural, do rural interior, ese rural con problemas demográficos, mas no que aínda sigue existindo actividade agraria. Entón, trátase dunha comunidade activa, unha comunidade que funciona e que atopou o seu lugar, o seu, digamos que, a súa motivación, a forma de aproveitala, vinculada ás explotacións gandeiras e, polo tanto, fan un uso que está moi vinculado coa produción de bovino de carne. Despois temos tamén a José Antonio Barbeito, que é dunha comunidade que se chama Montexalo, un rural completamente diferente. En este caso, un rural que, non sei se ele concordará, pero lle podemos chamar periurbano, un rural dinámico, no que a visión que teñen do monte é radicalmente diferente, igual non tanto tan productivistas e focalizan máis en outro tipo de usos. E, por último, temos outro, continuamos situándonos nese rural dinámico, nese rural poboado, e temos unha comunidade do Rosal, a comunidade de Santa Mariña, con Isaac, que nos acompaña, que é unha comunidade que é un pouco máis arquetípica, no sentido de que o que fan é xestión forestal. Unha xestión forestal, na miña maneira de velo, modélica, e que, en base a ese uso, supo valorizar dunha maneira moi importante, como nos contará el, o seu monte. E eu non me enrollo máis e doulle a palabra aos realmente protagonistas de todo isto, que son eles. Entón, por exemplo, Marcelino, se queres empezar. Bueno, bons días. Eu son do Concello de Abadín, da parroquia de Romariz. E ali temos, na mesma parroquia, dúas comunidades de montes. Está o monte dividido. Está, por un lado, a comunidade de montes de Romariz, e, por outro lado, a comunidade de montes de Espiñarcao, que é a que eu pertenezco. Na miña comunidade temos 204 hectáreas, das cales 18 están plantadas a pinos desde fai xa moito tempo.
Entonces, se nos remontamos aos anos 80, eses pinos xa existían, esas 18 hectáreas a pinos, e o demais era, bueno, había unha vegetación, vamos a ver, toxos, queiroga, pequenos campeiros polo medio, eso era o tipo de vegetación que existía. E quen aproveitaba eso? Pois cabalos, había cabalos por ali, e vacas pequenas, rústicas, moi adaptadas ao tipo de vegetación que había. Facían falta as dúas especies porque senón había plantas que non daban controlado as vacas, entonces poñeríase todo ao matorral. Pero cas dúas especies, pois, bueno, funcionaba ben, estaba o monte máis ou menos limpio. Cas vacas, incluso, nos meses de máis calor, facíamos unha especie de transhumancia, levábamolas para concellos limítrofes que eran máis altos, hacia a Serra do Xistral. Entonces, aí pasaban desde junio a noviembre, según como viñera o tempo, pero estaban aí e despois, pois, volvían a baixar. Bueno, no ano 86 aparece o primeiro proxecto de transformación de monte a pastizal. Ao principio foi difícil, porque a xente tiña medo. Cando nos viñeron con ese conto, pois había xente que dicía, despois a contribución, a ver canto se paga de contribución por eso. Outra xente, pois que, claro, tiñan vacas no monte e había que sacalas para transformar eso. Entonces, costaba tamén un pouco, non estaba moito de acordo. Por iso que o primeiro proxecto non foi fácil. Se estuvera aquí Eloi Villada, pois podía, se alguén o conoce, podía decilo, porque el peleou bastante para empezar. Bueno, entonces, ao final foi adiante e fixéronse naquela ocasión 25 hectáreas. 25 hectáreas a pastizal. Claro, a xente empezou a ver que, claro, despois esas 25 hectáreas casi producían máis esas 25 hectáreas que todo o resto do monte que había. Entonces, claro, despois xa non era a administración, xa éramos nosotros os que tratábamos de a ver se se puidera facer algo máis. Ao final, conseguimos facer 160 hectáreas, temos agora actualmente. Bueno, para facelos, fíxonos a maior parte a administración. Deu-nos as estacas para o cierre, o alambre, abonos, e nosotros facíamos o que é o traballo. O traballo, non todo tampouco, pero a semente, bueno, quitar pedras, cousas desas. Bueno, actualmente somos 11 comuneiros e temos 220 vacas. Esas vacas melloráronse moitísimo en xenética porque, claro, ao ter mellor alimentación, as vacas están máis alimentadas e melloraron elas moito. Despois, claro, conseguimos, porque cando estaban no monte, pois parían unha vez e igual hasta o ano seguinte non parían, volvían a parir outro ano máis, porque, claro, faltaballes alimentación. Aquí, claro, conseguiuse que as vacas que parisen todos os anos e, claro, que sacar outro tipo de rentabilidade. Como funcionamos con esas 200 vacas? Pois cada veciño ten as súas. Eso sí, ainda non conseguimos que foran todas de todos, porque, bueno, é difícil. Entonces, cada un ten as súas 20 vacas. E como funciona con elas? Pois, por exemplo, no tempo dos partos, temos unha finca aparte que é como unha guardería, que é para onde van a parir. Entonces, en esa finca paren e hasta que teñen 15 días os becerros non se botan para o pastizal. Unha porque así o temos acordado nunha asamblea, que non deben ir por temas sanitarios, e outra porque en esos 15 días os xatos son moi vulnerables a calquera alimaña que veña tal. Entonces pasan 15 días e están. Despois durante o inverno, pois durante o inverno non veñen á casa para nada, non temos cuadras para eles. Entonces, métense debaixo do pinar esas 18 hectáreas que dixen que tiñamos a pinar,
métense aí e aí pois lles damos de comer algo, si neva ou tal, porque é unha zona bastante alta, entonces pois dámoslles algo de comer ali. Os becerros desas vacas comercializa cada un os seus, hai xente que os vende de pasteros directamente xa do pastizal, que xa van para un cebadero, e hai outros que os cebamos, que terminámoslos despois na casa. Eso, según, hai xente que fai de unha forma e fai de outra. Entonces, vamos a ver, o que digo é o que, claro, eso, a transformación dese monte en pastizal xerou bastante riqueza, fixo que se fixara máis población, porque pouco sirve dicirlle á xente nova que se quede no rural se non hai base territorial. Se non teremos terreno non podemos quedarnos. Eu chamame a atención a veces a xente que lle dan primas de incorporación e cousas para que empecen e tal, e non hai terreno. Se non hai terreno, creo que hai que empezar por ter base territorial para eso. Bueno, entonces é o que digo, que xerou riqueza, temos unha cousa moi boa ali, que é unha terra buenísima, o suelo é maravilloso, e despois temos un microclima, non sei se alguén ten visto, seguro que sí, na autovía do Cantábrico hai un trozo aí en Mondoñedo que está cerrado por tema da niebla durante o brao. Está moitas veces cerrado, xa na televisión, cerrado a autovía do Cantábrico a altura do Fiouco e tal. E esas mismas nieblas que tan mal lles fan aos condutores que van pola autovía, os nosos pastos son importantísimas durante o brao, porque fai que o terreno esteña verde e que as vacas teñan que comer. Eu vou por aí a outros sitios que ves todo seco e tal, que non teñen, eso na nosa comunidade non pasa. Está bastante verde e está ben. Bueno, en resumen, eso é o que viña a contar. Bueno, moitas gracias, Marcelino, polo que nos contaches e, ademais, por ter sintetizado dunha maneira tan boa. Se vos parece, agora damos o paso a José Antonio Barbeito, que ven do Montexalo. Bos días a todos. Bueno, pasamos efectivamente dun extremo dun monte a un monte, como ben dixe, falábamos antes, periurbano. Nos somos unha comunidade que ahora mesmo estamos en torno aos 350 comuneiros. Temos unha visión á xente que estamos agora, pois, de conseguir darlle un valor, facerlle entender á xente bella, á xente maior, que agora o monte ten outro valor, e intentar arrastrar a xente nova que veña con nós para que sepan o valor que temos ali. E cal é o noso pensamento? Pois, aparte de que esas 400 hectáreas que temos, pois, bueno, ir reconvertindo un pouquiño o tipo de masa forestal que podamos plantar, indo un pouco ao que temos, que é unha gran paisaxe, que é o que temos que explotar realmente. Temos moita historia de petroglifos ali. Entonces, foi unha tarea bastante dura que agora estamos casi conseguindo que a xente se dea conta de que se temos o monte ben xestionado e ben cuidado, aparte do valor que temos o monte, o valle, que é onde están eles, o valle multiplícase en valor. Entón, foi unha das cousas que lles fomos facendo ver que se tiñamos ben cuidado. Eu expliqueille un día, como se ti tes unha hortiña aí e a tes chea de silvas e a outra a tes limpa, o que che veña a ver a casa, para comprar a casa, esta vella vai che pagar seguramente máis por a que tes limpiña que por a que tes chea de silvas. Entón, quixemos transmitirlles isto co monte, ao cal temos uns proxectos aí pois para recuperar toda a historia que temos aí nel, que é unha auténtica barbaridade, de roteiros antigos do Camiño Francés. Temos uns miradores que é unha auténtica locura verlo todo o Golfo Artabro desde ali, ver toda o que é a ensenada da Coruña. Entón, bueno, pois estamos, por aí que decía que seguramente as gestións dos montes comunales son todas diferentes unhas
das outras. Temos unha riqueza maiores aínda, que temos unha gran cantidad de auga dentro do noso monte. Aí foi xa co Axuntamento de Culleredo, pois estáse servindo, digamos, un 20% da agua que consumo o Axuntamento sal do noso monte. En cal, agora tuvemos aínda un contrato novo, fixemos todo un convenio, porque caducado foron 15 anos, tuvemos aí unhas xuntanzas e chegamos a un acordo. Aí sempre que no limbo que preguntaba aí un compañeiro antes de quen é a auga, bueno, fomos hasta, tensamos a corda hasta onde puidemos para que creemos que con unha boa oferta que nos fixeron, que está en torno a 75.000 euros anuales de inversión no que é a parroquia, o sea, a comunidade, non a parroquia, en base, pois, un pouquinho ao noso monte, por eso, a gran, digamos, loita nosa de todo o equipo que estamos, que somos bueno, chegamos aí porque un bon día unha xente maior nos dixo a un dos compañeiros, dixo, botade man deso, porque había, a verdad, que había unha moi mala xestión aí, bueno, seguramente como en outros sitios sempre aparece algún personaje, ali tocounos que nadie se quería enfrentar e que realmente tiña a comunidade, vamos, a él salivio rentable, bastante ben. E de aí, pois, tomamos o camiño este de, vamos a poñer a palabra, innovar ou adaptarnos aos novos tempos e a facerlle ver a xente maior, sobre todo, que foi, e agora, pois, a verdad que é un gustazo para nós, antes que as reunións, encontrarse con 200 e pico personas ali con unha tensión de casi media guerra civil, e entonces agora conseguimos a base de explicar e ir facendo vendo os traballos que fixemos, como ben decía aí este compañero que actuou ao principio, intentamos registrar, foi unha das cousas principais que nos puxemos por conseguir registrar ese monte, para que quede aí a xente que veña detrás, pois sepa que iso é da comunidade de Montes. E, bueno, un pouquinho así, como vamos deprisa, pois creo que é un pouco por encima o que é a nosa comunidade. Moi ben, pois gracias, Antonio. E agora cedo a palabra a Isaac. Bueno, bo día. Represento a comunidade de Montes do Rosal, como ben dixo Omar, e unha comunidade que, bueno, os que non saibades, está mesmo na beira da desembocadura do Miño, e xestionamos unha comunidade con unha superficie aproximada de 1.600 hectáreas. A situación inicial da comunidade, cando se constituiu como tal, pois non era especialmente diferente á da maioría que podera haber, e, como antes se fixo referencia aquí, os cambios de uso fixeran que moita xente xa non tuvera aquel interés polo monte, había unha desatención, digamos, bastante importante do que significaba o monte como tal, pero tamén era verdad que había unha situación na que, debido ás repoboacións masivas que se tiñan feito na época da coñecida como forestal, Icona, bueno, en todo caso, patrimonio do Estado, pois había un valor económico importante en forma de madeira naqueles montes que fixeron que, digamos, houbera bastante intereses diferenciados por facerse con ese potencial que facían que realmente o importante non fora exactamente o monte, sino fora o comunal. O que se intentou a partir do ano 84 hasta o 91, onde realmente a comunidade se constituiu dunha forma máis ou menos, digamos, oficial, foi un mare magno de conflito de intereses. Cando a partir dese ano se constituye, o que se tratou de facer foi de darlle un novo valor ao monte, que non pensar en canto a que os valores económicos eran os únicos responsables deles, e comenzouse por ordenar o monte. Ordenar o monte non tanto no sentido técnico da palabra, que tamén, sino nun sentido máis social. Quer dizer, temos un monte aí importante,
temos que administralo, vamos a facer unha administración transparente dese monte, vamos a modificar, digamos, a maneira en que se reinviste o diñeiro, que hasta aqueles momentos era un reinvestimento máis ou menos centrado neses usos, digamos, de camiños, rejos, historias, cousas máis ou menos, non quero dicir de partidario, pero casi, e intentouse facer esa administración absolutamente transparente que fixera que o beneficio se repatriara dunha maneira social, máis alá deses beneficios individualizados. Isto fixo que as diferentes opinións e as diferentes intereses que había no monte se enfrentaran. Cando o compañeiro falaba desas medidas guerras civiles, nós tamén as vivimos, pero dun xeito ou doutro conseguimos que o monte empezase a ser algo visto desde o punto de vista da veciñanza como algo máis ou menos propio. Esa era, en todo caso, a intención inicial e sigue o sendo anos despois para facer isto. Despois deste paso inicial, que podría ser esa toma de xestión propia, decidimos desfacernos, digamos así, das cadeas que nos unían dunha maneira ou doutra administración a través do consorcio e máis do convenio posterior que había visto, e tomamos, digamos, a xestión propia do monte. Iso conlevou que eses cambios aos que facía referencia, dos que pretendíamos, nos levaran a iniciar, digamos, unha xestión que nos levara máis á creación de postos de traballo, que a consiguiente compra de maquinaria, a consiguiente inicio de xestión propia de todos os traballos que había que facer no monte, e iso, bueno, pois vimos dando que, efectivamente, o monte daba desde o punto de vista económico máis do que hasta aqueles momentos viñan dando, porque realmente a xestión da administración desde fai 8, 10 anos, tal vez 15 anos, pois estaba desvinculada realmente dunha xestión, digamos, de ordenación e de progresismo, digamos, nas cortas, limitabas a cortar madeira, limitabas a darlle unha pequena parte a Xunta de Montes, que repartían os veciños, e máis nada. Desde o momento en que nós comenzamos a facer esa nova xestión, viuse que o monte daba moito máis do que ata aquel momento podía dar, que unha xestión forestal podía ser non só interesante, senón tamén sostible. Comezouse a facer plantacións de un tipo diferente de arbolado, non só, como se dixeran hasta aqueles momentos, piñeiro e eucalipto, si ben teño que facer referencia a que o eucalipto prácticamente no longo destes anos fómolo eliminando totalmente do monte, hasta o punto de que hoxe en día das 1.600 hectáreas creo que non pasarán de 25 hectáreas que temos de eucalipto. Desde o punto de vista forestal, realmente o que se fixo foi manter e limpar e aproveitar esas masas forestais que en un momento dado se iban cortando a regeneración, pero respetando, cousa que hasta aqueles momentos non se fixera, ese outras plantas que viñan de arboredo, digamos, autóctono, que podían ser carballo, castiñeiro, ao tempo que se facían pequenas plantacións de experimentacións, se me permite a expresión, con outros tipos de árboles, sea castiñeiros, sea incluso abeto Douglas en algúns momentos, e, por suposto, algo que non se tiña feito, polo menos nas contornas hasta aqueles momentos, que era destinar unha serie de territorios, de terrenos da comunidade, nomeadamente os cursos de agua e terrenos adyacentes, a plantacións que non tiñan nada que ver con un uso, digamos, de plantación forestal económicamente rendible, non? É dicir, eran zonas, e siguen sendo zonas, nas que se plantaba cun fin absolutamente, digamos, paisaxístico ou ecolóxico ou sustentable, ou como que iramos chamarse, porque podemos chamar de moitas maneiras. A xestión que fomos levando fixo que, ao día de hoxe, a Comunidade de Montes teña unha media de entre 15 e 18 traballadores anuales a traballar constantemente no monte, que todos os traballos forestais que se fan na comunidade se fallan por unha xestión directa do monte, que toda a maquinaria que hai no monte normalmente sea maquinaria propia do monte, sean tractores ou sea outro tipo de cuestión, e únicamente estamos facendo, digamos, unha xestión allea ao que é a propia do monte na venta de madeira. Si ben é certo que a venta de madeira, pois, bueno, vendo como funcionaba nos seus momentos as poxas públicas de madeira e todo ese tinglao, nas que realmente había bueno, non sei, unha especie de confabulación que os que se dediquen un pouco a ese mundo xa saberán como funcionaba. Nos tratamos de saltar, como mínimo, un elo desa cadea e tratar de conseguir un valor engadido máis importante. Non todo foron, evidentemente, éxitos, senón que houve moitos fracasos, e podo comentar que no 95 nun solo incendio arderon nos 550 hectáreas, que foron recuperadas hasta o punto de que este ano pasado
Desas 550 hectáreas xa se fixo un aproveitamento forestal para facer, digamos, entrecollas ou desbastes ou rareos, como queramos chamarlle. E non só iso, despois no 2013 pois tamén nos volveron a arder máis de 800 hectáreas nun solo incendio. Son incendios que non nacían no noso monte, que nacían fora, pero que cando chegaban ao noso monte tiñan a suficiente entidade como para ser imposible de atallar, non? Estamos falando de frentes de 1,5 km ou 2, de chegar ás 12 da noite, bueno, esas cuestións que son alleas ao funcionamento directo da comunidade. E nestes 4 anos que van desde o 2013 a 2017, mantivemos, digamos, esa dinámica de funcionamento. Sigue traballando toda esa xente da que falamos, o sea, temos, ahora mesmo, se non me equivoco, creo que son 17 empleados a día de hoxe. No inverno suelen baixar un pouquiño, pero, bueno, logo no verán suben. E, bueno, conseguimos vender absolutamente toda a madeira que nos ardeu nesas 880 hectáreas. Para que fallades unha idea, foron máis de 85.000 toneladas de madeira. Non sei se dá unha idea, pero, bueno, 85.000 toneladas de madeira, dito en números de outra maneira, son 3.100 non sei cuantos camións de madeira, e demos sacado un rendemento económico, consideramos que importante aínda, en función da que a madeira estaba queimada e tal. Nos valoramos en que realmente o xeito en que se vende a madeira non perdemos máis para lá de un 10-15% do valor da madeira. Como as contas e toda a historia son públicas, pode dicir perfectamente o valor da madeira que quitou. Nos quitamos 2.100.000 euros de madeira, ainda despois de estar queimada. E atendendo un pouco a que se fai con todo ese diñeiro, máis alá do reinvestimento no monte, que estamos bastante por riba, como é lógico, do investimento obligatorio, pois repártese en todo tipo de actividades sociais, culturais ou deportivas que existan na parroquia. Quer dizer, non hai ninguna entidade social, cultural, deportiva ou calquera actividade que teña, digamos, unha valoración, digamos, social amplia na parroquia que non teña unha subvención anual por parte da comunidade. Decir, non estamos obligados directamente a iso, pero isto vai un pouco, que falaba antes o ponente de como estaban os baldíos portugueses. Pois nos nosos baldíos, que baldíos se chaman tamén, eu quero facer sempre fincapé que, polo menos na zona nosa, sempre foron baldíos. O concepto de comunidades de montes ou de monte viciñal ou monte comunal é un concepto relativamente moderno, desde cando nos anos 80 se fixo a Lei de Montes Viciñais de Galicia, que se chamou montes viciñais, montes comunais, comunidades viciñais. Ali, toda a xente de 60 para arriba sigue sendo baldío. O concepto de monte comunal é un concepto, se me permite, ali, cando menos, non sei se no resto da Galicia, moderno. Ali son os baldíos tamén. Entón, bueno, pois ese dunha maneira moi somera, moi rápida, porque creo que Mar xa me está dicindo que me estou a liar, pois como funcionamos ali na comunidade de montes. Bueno, eu creo que despois de escoitalos a eles, xa vos destes unha idea de cal era o obxectivo desta mesa. O que pretendíamos era ofrecervos modelos, o sea, montes diferentes, montes que encerran recursos diferentes e que, ademais, son propiedade de comunidades con características ben diferentes. E, polo tanto, cada un deles soubo atopar o seu camiño para conseguir o aproveitamento que se adaptaba mellor ás súas necesidades. Que eu creo que iso, me vades a permitir que abuse aquí da miña posición, é un elemento que temos que entender dos montes. Quer dizer que, e é unha das súas riquezas, o feito de que son diversos. E, polo tanto, existen infinidade de usos. Entón, agora, o que vos vou é a dar a palabra a vos para que teñades a oportunidade de preguntarle a eles cuestións por intentar centrar un poquinho o debate. Eles despois volverán a subir a mesa, llevades a poder presentar, plantexar tamén que vos conten as súas propostas de futuro, que é o que habería que facer con este recurso, pero que vos centredes en cuestións que teñen que ver coa súa xestión, coa súa comunidade concreto. Entón, se queredes, hai unha... Vale, 3, creo que xa vos teño localizados a todos. Bos días, eu quería lle preguntar a Marcelino Dabadín, creo que, non? Dabadín. Sí. Explicou, vamos, pola explicación que deu, parece que estaba falando dun monte cara a unha produción, o sea, é un monte productivo, claramente. Sí. Eu que explicou tamén de que a súa comunidade de montes compartía o ámbito territorial con unha comunidade do lado que lle clasificaron outro monte dentro da mesma parroquia. Sí.
non é tanto os antecedentes deso, que desgraciadamente eu coñezo bastantes que non teñen ningún fundamento histórico e foron caprichos da administración bastante lamentables en xeral, non sei o caso vosso se así. A mí o que me interesaría saber é se ese monte que vos facedes productivo compartides algún tipo de xestión, algo con esa comunidade coa que estades na mesma parroquia e que seguramente os antecedentes administrativos, xa digo, serán, o sea, socialmente, vamos, igual é un dato tamén interesante, a saber, se hai algún, se esas comunidades responden a antecedentes históricos ou foi un invento que sacaron nos anos 80 cando foi a clasificación, como ocurriu en outros moitos sitios. E aparte deso, saber se compartides algún tipo de xestión con respecto ao monte con eles, que tamén estendería ao resto de presidentes das comunidades, pero me interesa o teu caso porque me parece peculiar. No, eso sí que ten antecedentes históricos, eso está separado desde sempre. O tema de facer algo en conxunto, de feito, teño un exemplo. Na comunidade de Montes de Romariz hai eólicos. Na comunidade de Montes de Espiñarcao, non. E os cartos que xeneran eses eólicos son pos comuneiros da comunidade de Romariz. Espiñarcao non recibe nada deso. Por exemplo, era para poñer un exemplo para tal. Son comunidades totalmente distintas como se foran de distinta parroquia. E iso ven de sempre. Eles teñen un monte dedicado tamén á produción? Sí, igual, só que non compartimos. Cada un compra o seu, aí está, e vende o seu, e facemos nosotros os traballos no noso, eles fan os traballos no deles, e así é, non compartimos absolutamente nada. Nada. Pois non, porque sempre foi así, e entonces a xente xa está, non sei, así habituada. Incluso temos un veciño que por pasar o río, pois vive no meu barrio, sin embargo, paso o río, separo o río, e é da outra comunidade, está na outra comunidade, e máis vive máis cerca de nosotros, porque está ao noso lado, pero por temas de... é así. A mí me parece que hai un elemento, o sea, son comunidades moi diferentes, pero que comparten algo, porque seguramente serán as súas gestións modelos, o cal non é o mellor representativo do que pode haber por aí. Son diferentes, pero comparten para min ese aspecto común, que é que seguramente serán as tres modélicas nas súas diferentes. Non sei se vostedes algo que aportar a cuestión de se ten relación con outras comunidades a hora de... Bueno, nós temos unha relación de veciñanza. O que acontece moitas veces é que os modelos son moi diferentes. Si ben é certo que ali no Baixo Miño, na contorna nosa, todas as comunidades teñen unha xestión, vamos a dicir así, enfocada un pouco no forestal, non todos comparten, digamos, obxectivos. Estou sendo venelo, porque está un compañeiro ali que se está rindo. Entón, pois non, realmente non. Podo dicir así rápido que nós, cando digo nós, digo a comunidade de Montes do Rosal, máis unha vez nos temos plantexado que tería moito interés que entre as 3-4 comunidades máis importantes, cando digo importantes, refírome á superficie que hai na zona, se ben non serían xa do Concello, pero si son do Val, non? Crece realmente, se ben o Concello de Rosal e o Concello de Oia lindan, realmente hai partes do Concello de Oia que están dentro do Val do Rosal que realmente, desde o punto de vista, digamos, social, son prácticamente do mismo tal. Bueno, se xuntáramos 3 ou 4 comunidades así veciñas, seríamos que han de xuntar máis de 6.000 hectáreas de monte, o cal teríamos unhas posibilidades enormes a hora de vender a madeira. Nunca fomos quen de facelo. Cada un ten a súa xestión e a súa maneira de tal. Pero, bueno, podríamos estendernos moito niso, pero... En canto a nós, pois nós, a ver, agora a raíz das nosas propostas que fomos facendo, a comunidade veciña, que en este caso é Castelo, é máis pequeniña que a nosa, pero, bueno, a xente que agora entrou, que está para aí entrar, pois, bueno, está tirando tamén un pouco hacia o noso lado de intentar potenciar o monte pois da maneira que creemos que é o que nos vale. A parte da madeira, que non é o punto forte noso, ni moito menos, pois si potenciar o outro, que estamos, pois seguramente,
vai ser o pulmón da Coruña en algúns anos. Entón, pois, xunto eles, temos unha visión agora un pouquinho parecida co tema. Había dúas palabras pedidas aí no fondo, o rapaz este de camisa vermella e o señor de Plácido, me parece que. Sí, bons días. Xa, unha pregunta. No lume de 2013, cantas caducifolias, frondosas caducifolias arderon das 800 hectáreas, si foi masivamente, maioritariamente pináster ou tal, no anterior tamén, cal foi a proporción estimada, vamos, así, da grosso modo. Por último, despois de 4 anos, podo ir por ali e non caerme o ánimo e a autoestima a seguir alta ou non? Bueno, iso terías que ir tú e decidilo. Non, xa, despois do lume de 800 Sí, entendo. Mira, vamos a ver, no 95 non teño, digamos, uns datos máis ou menos precisos, porque ainda a comunidade estaba un pouco, digamos, empezando, non? Eu diría incluso que o lume do 95 foi o que se viu de revulsivo, non? O que deu pé a que realmente a veciñanza se dera de conta de que tiñamos algo ali que podía valer máis do que nos parecía. Entón, xa te digo, non tiñamos datos porque o monte estaba noutra situación, ainda tiña un convenio coa administración, nós non xeríamos a maior parte da superficie, bueno, circunstancias. Ora, no 2013, canta superficie de frondosas ardeu. De masas puras, posiblemente non máis de 10 ou 15 hectáreas. Agora, cal era a diferencia? Que nós, o modelo de xestión que estábamos levando en canto a frondosas autóctonas, digo iso porque sempre hai xente que dice que os eucaliptos son frondosas, o que é verdade, non? Pero, bueno, era, digamos, o de mistura. Nós estábamos misturando, realmente non estábamos facendo masas puras. Por exemplo, no 95-96, cando despois do lume, nós plantamos lá para 20 hectáreas de castiñeiro, pero non nos molestamos, chamémoslle así, en que a masa fora pura. Nos plantamos o castiñeiro cun marco de plantación que nos parecía correcto en función da produción de madeira, non estábamos pensando en castaña, pero nos deixamos vir a produción, digamos, natural que viña, a repoblación, perdón, natural que viña de piñeiro. Fomos escollendo tal e cual, e agora, 20 anos despois, cortamos todo o piñeiro e deixamos o castiñeiro. Ahora temos unhas masas de castiñeiro puras cando durante 20 anos tuvemos as mixtas. Iso estaba a acontecer en outras moitas hectáreas de monte, con carballo, con sobreira, con castiñeiro, con todo ese tipo de especies. Si ben é certo que en algunhas xa levábamos máis adiantado, xa tiñamos pura, a maioría da superficie que ardeu, neste caso así, estaba nese proceso. De todos os xeitos, nós non pretendemos tampouco ter unha masa pura de ou unha masa pura do outro. Se se pode dicir de algún xeito, nós o que pretendemos é ter un potencial, digamos, madeirable, que nos permita manter económicamente a comunidade desde un punto de vista, se me permite a expresión, estrictamente empresarial, só que os rendementos dese rendemento empresarial son sociais, que decir, van a revertir na parroquia, na freguesía, como queramos chamarlle, non? Que antes revertían de outra maneira, pero, bueno, o modelo, digamos, social, económico, mudou absolutamente, como antes ben dicía o ponente anterior, e os aproveitamentos non son os mesmos. De todas maneiras, non sei se me estou a liar, pero, bueno, de todas maneiras, eu, vindo para cá, ainda me molestei en facer un listado un pouco exhaustivo dos aproveitamentos que se están facendo do monte. Non se supoño que de todos. Dos que normalmente ninguén fala, ninguén pensa, pero están aí, que se non houbera monte e se non houbera mente nesas condicións non se fairían importantes. E teño aquí, non os vou ler todos, pero creo que fixen 23. Falaba de leñas, falaba de pastos, falaba de curumelos, falaba de castañas, falaba de bicicletas, falaba de motos, falaba de parapente, falaba de... Hai moitísimos aproveitamentos que, inda que aparentemente son externos ao monte, dun xeito ou do outro están sendo guiados, se me permiten, ou controlados ou xestionados pola comunidade de montes. Non pola do Rosal, que tamén, senón, supoño que pola inmensa maioría. E iso é algo que socialmente o país, xa non digo os estudosos o país debía empezar a ver, non? Iso non se ve. Entón, a pregunta era outra, estou mal liado. Realmente, o número de hectáreas de masas puras foi relativamente pequeno, pero se tuéramos que facer, dunha alguna maneira,
unha xuntanza de todas esas masas mixtas que tiñamos, realmente foi moitísimas. Pero tampouco me atrevería a darte unha... Xa te digo, o modelo era diferente. Non pretendemos dar, digamos, unha mudanza radical da noite para a mañán, porque, en todo caso, o que pretendemos é que todo o que se fai ao monte teña, na maior parte posible, por lo menos, un consenso social, e eses consensos, moitas veces, para conseguirlos, requiren tempo e requiren moita máis carga. Non vou a seguir con isto, pero, por exemplo, nós estamos hoxe aquí por unha cuestión, basicamente, de xestión forestal, pero na nosa comunidade hai aproveitamentos gandeiros que, ademais, estamos aumentándolos, de vaca, de cabalo, de ovella e de cabra. As cabras ahora mismo son propiedade da Comunidade de Montes. Pero, bueno, iso vai despois. Se me lío, perdón. No, moi ben. Bueno, eu querílle pedir ao señor Barbeito, se non é moita indiscreción, se nos podería explicar un poucadiño máis o funcionamento do convenio co Ayuntamento. O convenio co Ayuntamento, digamos que é un mero contrato da explotación que, por chamarlle algo así, non? A explotación. Eles, cando fai agora 15 anos, pois fixeron uns sondeos no Montexalo e sabíase perfectamente que aí había unhas que de auga, que hai moita auga, que hai unhas turbeiras seguramente aí que estaban sin identificar na punta do monte tamén. E, bueno, que temos unha auga dunha calidade tremenda que nin faría falta tratala siquiera. En canto co Axuntamento, pois, bueno, eles fixeron uns depósitos, cos sondeos que meteron van a ese depósito, fixeron un acordo cos comuneiros, naquel momento, pois, foi poñerlle agua gratis a todos os comuneiros, poñerlle, colocarlle a cada comuneiro, o seu enganche sin costo algún. E dai non pasou a máis. Foi agora o contrato ese venceu, tuvemos unhas reunións con eles, bastante, creo que chegamos a un acordo tampouco sin tensar demasiado a corda, e creemos que para nós, para a comunidade, pois que é estamos falando de 75.000 euros anuales de inversión, pois creo que é unha cifra bastante boa, por decirlo, que seguramente valdría máis se o houbéramos explotado nós, en este caso, como digamos que estamos un pouco por atrás da xestión que levan aquí o compañeiro, o que é impresionante, polo que está, como ben sabíamos xa. E, bueno, nós, pois, é algo do que queremos tamén ir, digamos que sacamos o aproveito onde podemos. En este caso é aí, e despois, pois, potenciar o que temos, que é o monte, en este caso a paisaxe que temos, a flora que temos, que hai cousas moi autóctonas que sabemos que son dali, porque temos o nacemento de 2 ríos bastante importantes. Entonces, pois, bueno, eso é o que temos, digamos, co Axuntamento, é o que temos. Alguna pregunta máis? Vale, pois entón, continuamos e vamos a dar paso á seguinte mesa na que vamos a falar de propostas para a posta en valor. Gustaríame dicir aquí, porque moitas veces, cando se fala dos montes veciñais en Mao Común, hai un certo derrotismo no sentido de todo está mal, non hai xestións e tal. Quixemos traer 3 exemplos diferentes de xestión en positivo, pero tampouco non quero que pensedes que estes son casos excepcionais. Non son a maioría, obviamente, pero poderíamos encher bastantes mesas, e a mí me gusta dar esta imaxe, son como Fernando, bastante optimista. Poderíamos encher varias mesas con exemplos en positivo,
de xestión e de posta en valor deste recurso. Entón, agora, convido vos, abandonamos a mesa agora e a retomamos despois, se os ponentes da seguinte mesa, se poden achegarse xa.